primeiro lugar, queríamos agradecer ao Concello pois, a implicación e a axuda en este proxecto de sacar a primeira moeda castresa do Acerrucos. Bueno, falamos un pouco da moneda. Queríamos, como era a primeira moneda que sacamos, queríamos unha moneda que non tivera nada que ver co Imperio Romano, non? Entonces, é unha moneda que está registrada no Museo Arqueolóxico Nacional, é unha moneda totalmente celtibérica. Data máis menos do século II, século III antes de Cristo, que estaba en ese momento pues, as guerras púnicas, e hubo unha gran acuñación de monedas pola falta que facía para pagar tanto os mercenarios que contrataban para os exércitos de Aníbal como pues, os habituallamientos do exército, non? Un séquel prateado que ten na súa no seu anverso ten a deusa Tan, que é unha deusa moi significativa no que é a mitoloxía púnica dos cartaxineses. É a diosa pois, que ten moitas referencias, ten referencias ca natureza, ten referencias co submundo, con o cual tamén asociase ca morte, ca saúde, ten ben refresada a veces como un león, con lo cual dáselle que algo novedoso na época, non? Unha deusa teña connotaciones bélicas e guerreiras.